Colla de Carballo, a Garimada do Ar, a leva pinga de Orballo sobre mil se ven pousar. Eu son espiña de toxo Arnal, ainda que teño cara fera, nunca fixe ningún mal. Feridora, fera, marca o arco o teu xeito de agulla, as andoriñas fuxen de ti, eu son mol, doulle posada aos páxaros. Teño feitura de agulla, porque así son máis delgada, só por iso. Todo o mundo che ten medo. Gardo e protexo, pola primavera, as miñas flores marelas, as miñas flores, para que saibas, son o sorriso da primavera. E, pegueiros, son os meus amigos. Tienen tes amigos, soñas expertas. Como eu coitelo fiado, firo azul da mañán, o ar queda cortado e fais entón claridade. Xa ollas, feres, tes un coitelo, estás armada para facer o mal. Non así, non faigo mal a ninguén, e quero ser a tua amiga. Imposible. Por qué? Porque non. Iso non é razón. Son unha señora, moi señoreada, amiga do vento e máis da xeada. Eu estou no alto, tú nun trono sentada. Ti estás no chan e non vales nada. Pamplinas! Envexa, tesme envexa. A miña cor verde dalle o caviar ao azul do céu. Para que envexes. Eu non te envexo nada, nin a ti nin a ninguén. Eu non cambio por ninguna folla de carballo. Que máis quixeras ti? Presumida. Insultasme, faltasme o respeto. A min que son unha señora folla de carballo. Non te falto en nada, non sei se es enredosa e trapalleira. E ti, es ti que me tiras do xerme. Cala, pamenta, que tes gano. Ríñote cos meus dentes e xeito de seda. Que medo, atrévete a musona.